Ola a todos, benvidos ás nosas entrevistas con xeito, entrevistas que facemos con artesáns que contan coa marca de artesanía de Galicia. Hoxe estamos con Luís González de Ardentia, que se dedica á xoiería. Que tal, Luís? Boas tardes. Ben, Alégrome que esteas ben. Contanos un pouquiño así para empezar, como definirías Ardentia? Ardentia é unha marca artesana que leva cerca de 32 anos traballando e que ha tenido unha evolución no tempo hasta chegar ao que somos hoy, que ven sendo un taller de xoiería de diseño feita en plata, con muchas reminiscencias a, a, a zona xeográfica de onde somos nós, que é Galicia. É dicir, as nosas joias teñen un marcado carácter atlántico, sea por cultura ou sea por motivos orgánicos que tienen que ver con o mar, os nosos bosques, incluso os nomes das colecciones, que sempre intentamos que moitas delas vayan en galego. A inspiración, entón, ven de aí, non? Da natureza galega, da nosa terra. Sí, das inquietudes, o sea, son un taller que comenzou con un proxecto personal, unipersonal, e despois desembarcou en ser unha empresa pues artesana con máis membros. Entonces, pues, as inquietudes que estaban aí ao principio pues, han ido desarrollándose co tempo. Han ido madurando, han ido cambiando tamén, han ido evolucionando. Hemos traballado tamén e aportado ao oficio novas tecnoloxías, tanto no noso taller como para outros talleres que temos. Que novas tecnologías? Como é, digamos, ese proceso de traballo? Por exemplo, nós somos unos dos primeiros talleres que hemos traballado con diseño 3D aplicado a nosos diseños. Xa fai cerca de 12 anos que venimos trabajando con programas de diseño 3D, con prototipado. Isto pues, nos ha permitido hacer outro tipo de pezas que non se poderían facer se non se dan con ese tipo de tecnoloxía. Con todo, o noso traballo é un 85% é un traballo totalmente manual. O que cambian a veces son as técnicas que complementarias que te permiten pues, estar no mundo e estar aí na cabeceira, incluso do mundo, modestamente, como un taller pequeno que somos. E os materiais tamén, de algún xeito, nestes anos fostes incorporando algún tipo de material ou como foi a evolución? Non, casi todo o tempo sempre hemos traballado plata de lei. Non? O que quizás ha cambiado é o concepto de que durante moito tempo traballamos unha xollería moi minimalista, moi lisa, digamos, con moi poucos ornamentos, despois evolucionou un poquinho, empezamos a traballar tamén con azabaches, hai cerca de 30 anos que traballamos con el, e despois chegamos a unha etapa en que empezamos a traballar moito con esmalte ao fogo, hasta convertir un pouco moita xente nos coñece por ese tipo de traballo, un traballo con moito color, con moito azul, un azul cobalto, un azul moi atlántico, que empleamos en muchas das nosas coleccións, e iso ha sido unha constante, ¿no? A día de hoxe seguimos traballando moito, moitas das nosas coleccións teñen no esmalte a fuego un componente moi importante delas. Pero ha habido etapas en que tamén hemos trabajado con piedras preciosas, hemos empezado a trabajar pues, con ágatas, con cornalinas, con onix. Aunque, por ejemplo, el onix como entraba en conflicto con el azabache, nos teníamos que explicar mucho lo que era una cosa y lo que era otra, lo dejamos rápidamente. Pero bueno, quiero decir con esto que o taller con 32 anos ha ido pasando por etapas que tienen que ver con etapas creativas que te apetece hacer esto, te apetece hacer outro e outra cosa e empezas a facela pues, durante uns anos ou un tempo, depende que materiais, pues estás traballando con esas materias primas para hacer coleccións. ¿No? Nos últimos anos, pues, quizás somos dentro de esas técnicas innovadoras, pues estamos traballando moito con nos galvanizados, que son unos acabados especiales que le damos ás pezas e que teñen moito
moito éxito, porque realmente dan unhas pezas diferentes e diferenciadas no mercado. Non sei se tes por aí algunha peza xa desta etapa actual na que estamos que nos podes explicar un pouquiño como é o traballo que queríades facer? Bueno, eu separei por aquí dúas pezas que representan casi son actuales as dous, pero representan o que, digamos, é un clásico renovado, como pode ser unha peza de filigrana, e azabache, tratada de outra maneira diferente a unha peza con volumen e doble, unha peza que ten isto é como parte de nosos orixes culturais, pero de técnicas de taller, pero é un clásico renovado, realmente unha peza máis moderna que o que se ven facendo en un taller tradicional, por exemplo. E despois tenemos esta outra colección, que pues, esta colección foi seleccionada fai 2 ou 3 anos, foi finalista nos Premios de Artesanía de Galicia. Esta é unha xoia de diseño contemporáneo, que nos pode representar perfectamente en cualquier país do mundo, actual, e que ten, pues eso, unha técnica para elaborar, aunque parezca moi sencilla, non lo é. A textura que ten é unha textura que está feita de manera que son pequeñas pirámides que solo se poden observar si pasas el dedo. É como Se podes achegar un pouco, porque dalle aí un pouco a luz, pero penso que igual se achegas un pouco a imaxe a peza da que estabas falando agora, porque sí que se ve aí que ten como unhas ranuras, non? Como unhas liñas ten que unas... pasan aí, non? A colección se chama Origami. Ajá. E a outra colección se chama Enova. Xogamos coa palabra e co idioma. E co que ten un certo estilo tradicional renovado. Está totalmente contemporánea e bueno, E é unha buscamos peza como se fora papel, entón, por eso se chama origami. plegada, Uh-huh. está plegada y si la tuvieras en la mano, pues te daría la sensación de un papel plegado en el que las aristas brillan y lo que serían los planos que están inclinados lleva una textura muy fina, muy fina, muy fina, que son pequeñas pirámides pequeñitas. Uh-huh. Sería lo que, si pudieras ver aumentado en un microscopio, sería como un papel de lija, como una especie de bosque de pequeñas pirámides. Uh-huh. Eso en la mano y al tacto da una sensación diferente a lo que suele aportar una joya, ¿no? Entonces, bueno, entendemos que en su día también fue así valorada por el jurado y también estuvo de finalista de premios de artesanía. Ajá. Ahora sí que xa podes, que sí te vemos mellor. Moi ben. Quería preguntarles tamén, porque estive vendo na web que ademais son unhas xoias as de Ardentia que son moi televisivas, non? Hai moita en series, na TVG, non? Saen moito os vosos traballos. Bueno, o mérito de ese aspecto das nosas xoias televisivas é que contamos con xente do mundo do espectáculo moi comprometida con nosa marca e que se sente moi a gusto con a nosa marca. Entonces eso facilita as cousas. Nos facemos o que sabemos hacer e o que disfrutamos e despois conseguimos que haya xente que as disfrute, sean personas famosas ou non famosas. E as famosas, encima, pues, nos ayudan a divulgar a nosa marca, o sea que eso é estupendo. E que dirías que é eso que fai que a xente elixa a Ardentia? Bueno, eu teño presente que a xente sabe que detrás das nosas ollas hai traballo, hai unha calidade, hai pasión. Eu sempre falo o mismo, nos facemos un traballo que ten moito que ver ca pasión. Realmente un para ganarse a vida pode facer moitas cousas, incluso dentro da artesanía, e nós sempre estamos un pouco a romper a cabeza en primer lugar para facer as cousas que nos andan rondando a cabeza, pero despois facelas ben e facelas de unha maneira que cando as teñen na mano unha persona poda decir
y te cuentan que está hecha en Galicia, entiende un poquito mejor la pieza. Es decir, no es necesario que sepan que está hecha en Galicia, porque intentamos ser contemporáneos y que nuestras ollas se puedan vender lo mismo en Abu Dhabi que en Nueva York. Pero sí é certo que unha vez que o que coñece Galicia e coñece as nosas ollas, entende mellor porque son como son. Falando de ser xoias galegas, que vos aporta, ademais deses premios que case ganastes, contar coa marca de artesanía de Galicia? Bueno, a marca de artesanía de Galicia fai, pois eso, 30 anos que temos, creo recordar. Nos aporta, en su momento nos aportó, digamos, chegar ao concepto de profesionalidade dentro do noso oficio e do noso traballo. A día de hoy acompaña a nosa trayectoria como unha razón máis de certificar a nosa calidade, quero decir, a nosa autenticidade do noso traballo. Moi ben, e xa para rematar, recórdanos cal é a vosa página web, redes sociais e onde podemos atopar as vosas ollas, ademais de na rede, non? Pois, as nosas ollas é moi fácil atopalas na rede porque non www.ardentia.es. É sencillo. Despois, no que é Galicia e España, hai moitas cidades do noso territorio que teñen tendas que traballan con as nosas colecciones. Certo é que facemos moitas colecciones e a veces é casi imposible que todas as tendas teñan todas, pero bueno, como é un produto diferenciado, pois a xente elixe incluso para a súa tenda as que ya mellor encaixan ca filosofía da súa tenda ou con a filosofía da persoa que leva a tenda, ¿no? Pero tamén cando viaxas por aí fora tamén te podes levar la sorpresa de encontrar ollas nosas en algunos sitios sorprendentes, que eu mismo a veces me sorprendo cando lles vendemos por primeira vez, ¿no? Pero é fruto de estar casi 12 ou 14 anos asistindo a ferias internacionais de sollería. Por exemplo, algún sitio deses curiosos que te Pues sorprende? mira, te puedo dir dos moi exóticos. Uno que é Abu Dhabi, por exemplo. Ali temos un cliente fai 5 ou 6 anos e que o ano pasado pasou unha anécdota curiosa que unos franceses que viñeron a Coruña a comprar aquí na feira de mostrar, que por certo va a ser estos días dentro de unhas semanas, e resulta que miraban as nosas pezas e hablaban entre ellos y bueno, al final descubrí que es que se habían comprado una de nuestras piezas en Abu Dhabi y les sorprendía que las estuvieran viendo en una feria de artesanía a pie de calle. Entonces yo no hablo francés, hablo un poquito inglés y les expliqué y estaban alucinados. Otra isla, por ejemplo, en Islas Mauricio, nosotros trabajamos allí con otra tenda que está en Islas Mauricio, por decir sitios exóticos, pero bueno. En Europa, en Japón, en China, incluso en Hong Kong tenemos 2 tiendas que trabajan con nosotros. Aquí máis pretiño tamén, non? En Galicia, onde temos así máis preto tamén, non? Sí, sí, en Galicia, pues mira, incluso tenemos, la verdad que tengo la suerte que a estas alturas, después de tantos años de trabajar, que moitos de nosos clientes en Galicia e fora de Galicia son amigos, o sea, son gente que levamos 32 anos facendo caminos xuntos, cada un no seu ámbito, pero entonces en Galicia pues podes encontrar que en moitas poblacións temos clientes de diferentes tipos das nosas liñas de traballo e incluso temos 2 tendas propias, unha en Vigo e unha en Coruña, que son tendas da nosa propia marca que traballan en exclusiva por agora solo a nosa marca. E xa por último, que eso non o dicimos, en redes sociais onde podemos atoparos? Pues nos podéis en Facebook, en Instagram, en YouTube también. Somos así un poco... no hacemos muchas cosas en YouTube, pero a veces son interesantes. Y bueno, básicamente, y en LinkedIn, pero bueno, es una cosa máis do xefe. Moi ben, pois estaremos moi atentos ás vosas redes sociais. Moitísimas grazas por esta entrevista e que sigades levando esas xoias galegas por todo o mundo.
Gracias a vos. Veña, un saludiño.